Pois de novo estamos con todos vostedes despois dos consellos dos patrocinadores, consellos comerciais, e lle damos a boa noite e benvida aos dous invitados que hoxe nos veñen a falar dun dos grandes proxectos que temos nas nosas Rías Baixas, aquí no noso entorno, ao ladiño de Ribadumia, onde están os nosos estudios centrais, e é un proxecto que ven dende moi bello. Agora lle damos conta, pero antes saudamos, en primeiro lugar, saudamos a Diego Paz, que é director de Aquampar Rías Baixas SL. Moi boa noite. Hola, que tal? Señor Paz, como estamos? E Santiago Martínez, que é o director de Desarrollo e Crecemento de Alcral AG, que é o grupo inversor que é o dos cartos, non? Vostede ven sendo o dos cartos. Bueno, represento os investidores, sí. O dos investigadores. Bueno, moi boas noites. Estamos a falar de un proxecto que leva anos enquistado aquí na nosa zona, conocido como Parque Acuático do Concello de Meis, que pasou por moitas vicisitudes, por deudas, por rescates, por trámites, e chegan vostedes máis ou menos en xuño do ano 24? Sí, 2 anos e medio, sí. 2 anos e medio. Bueno, entón chegan vostedes para rescatar isto. Cal é a situación que se atopan? Non sei quen quere falar desto, non sei se vostede... Actual. Sí. Cando vostedes chegan ao ano 24 aquí, ou hai 2 anos e medio, que situación se atopan con este proxecto que tuvo as súas vicisitudes, incluso distintas posicións políticas dentro do Concello, etcétera, etcétera. Pasaron varias empresas, hubo varios problemas e chegan vostedes a rescatalo. Cando chegan vostedes, ese punto inicial, cal sería? Bueno, creo que por todo es coñecido, aquilo estaba completamente abandonado e vandalizado. A sociedad que tiña, digamos, a concesión completamente endeudada, con unha situación difícil, e nos o que fixemos, basicamente, foi, nun período de tempo de 6-8 meses, foi resolver toda a situación da sociedade. Quixemos continuar coa mesma sociedade, e tamén incluso chegaron a devolver subvencións, pequenas subvencións que se habían obtido por parte do CDR, da Xunta, cos seus xuros correspondentes, e a partir de aí empezamos a investir no proxecto. Levamos facendo isto mes a mes desde aquela, non se parou ni un solo mes de investir, e bueno, e agora estamos nunha tesitura pois moi importante, porque por un lado hoxe sabemos cal é a viabilidade exacta que ten. O negocio, tal cual estaba planteado, iba a ser un fracaso, porque era un nivel de investimento alto e un retorno, dado a temporalidade de Galicia, moi baixa. Ao final estamos falando de 40 días ano para ter un retorno sobre unha inversión que, cando nos acollemos e replanteamos o proxecto, ascendía a máis de 11 millóns. Significaría que en 15 anos estaríamos traballando para recuperar a deuda, polo tanto, acabaría todo en ferros e oxidado, e acabaría en nada. Entonces, o primeiro que tuvemos que facer foi, e isto foi un gran traballo de Diego, de reestructurar un proxecto que tuvera máis temporalidade. O proxecto actual está diseñado para 10 meses por ano, pois vamos a explicar como. Claro. E, por supuesto, tamén a época de verano, onde sí será parque acuático, pero o resto do ano vai a ter outra función de ocio e vai a ser unha oportunidade para que todos os estudantes que hai en España poidan ter unha inmersión en inglés durante 3 días, acompañada de un día de ocio no parque con agua, etcétera, pero tamén con temas culturales, temas da nosa comarca, e vamos ser a terceira opción nacional en ter un servicio integral para estudantes, es decir, que naquel lugar onde veñen poidan ter a súa cama, descansar, desayunar e comer, que só ofrece ahora mismo Portaventura en Tarragona e Terra Mítica en Valencia. Non sei se o señor Paz, Diego, como director do Aquapar, ou do Parque Acuático, para a audiencia que lle sea un poquinho máis fácil, como vai a consistir isto e tamén como está a fase de obras e como vai desenvolvéndose todo isto? Sí, polo que respecta ás obras, actualmente pódese considerar que está perto do 70% da execución das obras. Falta o máis visible, pero todo o que é a estructura, todo o que non se ve, por decir, pero que é o que fai que sea un éxito ou non o sexa, xa está feito. Entón, eso é un grandísimo éxito entre bambalinas do traballo que se leva feito nos últimos meses e nos últimos 2 anos. Un dos obxectivos máis importantes da nova etapa foi, como decía antes Santiago moi ben, desestacionalizar a oferta do proxecto. É dicir, que a rentabilidade
viñera por un menor risco da explotación e por ter unha oferta o máis atractiva posible para toda a comarca durante o maior número de meses. Antes se podía chegar dentro de 2 meses de apertura a como moito 35, 40, 45 días de sol e con un bo aforo. É imposible pensar en rentabilizar unha inversión millonaria en tan poucos días, non? Entón, a maior parte do esforzo de mellora do proxecto foi a desestacionalizar esa oferta, que non tivera eses picos tan acusados, e poder abrir máis tempo e con máis oferta. E como explicamos á audiencia de que temos un parque acuático que o podemos abrir e podemos disfrutalo cando chove? Por todo aquilo que non é o parque acuático, é dicir, hemos complementado con cabañas, con oferta de aloxamento para o resto do ano, de grupos, de colexios, asociacións, etc., e sobre todo con inmersión en inglés. Para que? Para que, ademais de ter o atractivo de asistir ao parque, bueno, pues que ademais poda disfrutarse da oferta gastronómica, cultural, etc., da comarca, con visitas a lugares relevantes, ao Camiño de Santiago, ao cultivo do mexillón no Grove, etc., pero pudiendo aloxarse dentro do parque, das instalacións do parque, e ademais acompañados, todo percorrido por inglés en todas as actividades, é dicir, inmersión absoluta en inglés para darlle un valor engadido á oferta tanto de ocio como deportiva como gastronómica e cultural. Ese é o objetivo. Digamos que ahora mismo, cando decía vostede que o máis importante da infraestructura xa está feito, estamos falando das redes, digamos que eléctricas, das redes, digamos que hidráulicas, todo eso xa está, digamos que instalado, sí, porque eso é un complexo importante, non? Toda a parte de obra civil e instalacións técnicas prácticamente está acabado, falta todo o que non se ve, pero que é relevante para que se poda poñer en marcha, non? De todas maneiras... Todo o que sistema de tuberías, para que sexa un poquinho máis motores, bombas, etc. Exacto. Todo eso está xa... Bombas, todo, sí. Todo eso feito. Esperamos facer unha convocatoria de medios e tamén de autoridades de cara ao mes de julio para poder mostrar todo aquilo que xa está operativo. Está falando dentro dun mes, máis ou menos. Un mes, máis ou menos, sí. Bueno. Sí. Ajá. Bueno, contenos un poquinho máis, se quere, señor Paz, e logo imos á parte financiera, que tamén é importante, pero na parte de obra. Cales son un pouco as características de toda a dimensión que ten a obra para que isto sexa o parque acuático máis importante, non sei se de Galicia ou do noroeste de España? Está moi ben dito, o do noroeste. É dicir, Galicia tiña unha falta moi acusada de este tipo de oferta, sobre todo de parque acuático, nun percorrido que vai prácticamente desde Cerceda hasta 150 km xa entrando en Portugal. Eso é moitísima distancia para non ter unha oferta en zonas onde de verdade hai un foco enorme de turismo e moito calor. É un obxectivo prioritario turístico de orden nacional, non? E, ademais, as cifras de visitantes non paran de crecer de ano en ano, de visitantes a Galicia, non? Era o momento de unha aposta así, de unha oferta así, pero tamén era o momento de facelo moi ben, porque hoxe en día é como era ao principio o proxecto non era posible. Non era posible desde o punto de vista de atracción, de potenciales clientes, é dicir, de visitantes ao parque, co que tiña nun principio, tampouco era posible por unha cuestión tanto legal, como de contratos, como de usos permitidos, etc. O sea, nos tocou en todo este tempo lidiar en todos os ámbitos con todo o que estaba atrancado. Non só na definición do proxecto, que eso xa era moito, volver a empezar prácticamente a definición do proxecto, circulacións, dimensións, espacios, absolutamente todo, sino tamén lidiar con toda a problemática que había a nivel contractual, de usos, licencias, é algo que hoxe sigue estando en non temos resolto 100%, que os accesos, é dicir, viales de acceso, etc. Aí ainda temos algunha cuestión
resolver, nos accesos, porque, bueno, todo o que ten que ver co parque está resolto, pero ao parque hai que chegar e hai que salir. Eso, bueno, nos falta algunha cousa todavía. Contenos un pouco, se pode, hasta onde poida, polo menos, especificarnos que tipo de piscinas vai haber, que tipo de instalacións vai haber, cantas camas hoteleiras, que capacidade van a ter as cabañas, os diferentes, digamos, que aloxamentos que vostedes están proxectando aí. Sí, en principio, o sea, aparte que de parque, digamos, de ocio, de esparcimento, prácticamente, como hai moita oferta de parques a nivel mundial, unha parte de olas, unha parte de multipistas, etc. Todo que é ocio, máis ou menos, son moi parecidos. O que sí de verdade é diferente, que antes decía Santiago, é que dentro do mesmo parque se pode aloxar a xente hasta unha capacidade moi cercana aos 600. Entón, eso para grupos, eso para inmersións lingüísticas, eso para revalorizar toda a comarca, é clave dentro da definición do proxecto, non? Eso de verdade é o que vai a marcar a diferencia entre un parque convencional, como todos entendemos, un parque acuático en Tenerife ou en Benidorm ou en, non sei, en Parque Warner, o que de verdade vai a desenrolar no medio rural galego esta oferta. Esta é a clave da distinción, ¿no? Donde queremos posicionar este proxecto para toda a comarca, non somente para o parque, entrar, bañarse, xa está, non? Queremos moito máis. E logo falaremos de contidos tamén, que hai que darlle contido a todo eso, a toda esa turista ou todo ese visitante que se acerque hasta o parque. E supoño que hai que ter en conta, bueno, lóxicamente digamos que as medidas de seguridade, todo eso estará máis que supervisado e se pondrá en práctica e todo isto. Unha das cousas que pode preocupar é a xestión da auga. Vai haber unha xestión, vai haber un consumo de auga, vai haber unha preocupación para os veciños, como van a vostedes abastecerse e como van a facer unha xestión das que agora están de moda, que é a xestión sostible dos recursos da auga, non? Sí, por definición é así, o sea, ten que ser así, como ben dices, ten que ser así, e ademais das partes, digamos, máis notorias da definición do proxecto era a creación dunhas balsas que recollan todas as augas pluviales e que reaproveiten toda a recirculación das augas, era fundamental, non? Tamén pola pendiente, pola propia definición da canteira, porque non deixa de ser un parque onde antes existía unha canteira. Esa pendente pode ser un problema ou pode ser unha oportunidade para definir un parque acuático e temático diferente a todo, non? E unha das partes era esa, non? Que toda a auga poda ser recollida en balsas, poda ser reutilizada para todo o que se necesite, riego, etc. Don Santiago, vemos a parte importante, todo isto hai que financiarlo. E para iso, me gustaría que, antes dixo, pero me gustaría que fixera unha referencia al CRAL, AG, que é o grupo inversor ao que vostede representa aquí, como director de desarrollo, vale? Isto é un grupo inversor suizo, como convenceu e hasta onde imos a chegar en financiación para este proxecto, porque hai que falar de cifras, non? Sí, aquí hai unha parte mayoritaria que se financiou desde o fondo de investimento, desde un dos fondos de investimento da entidade, e hai outra parte que se está financiando con a entidade bancaria nacional española, a cual pois está ademais moi tamén entusiasmada co proxecto, porque é un proxecto que agora ten un flujo de funcionamento de 10 meses por ano, e isto cambia para unha entidade financiera, bancaria, comercial, cambia completamente os seus números. Eso a nivel de financiación. A nivel de, hoxe actualmente, o principal desafío que temos xa non está na financiación. Estuvo, preguntabas como convenceu. Bueno, o único que convence aos investidores investir son os datos, os números. Nós nesta zona temos máis investimentos, por o feito de que eu nacín aquí, desarrollo parte do mercado tamén español, aínda que non somos unha entidade, digamos,
con moito riesgo España, non? É un país no que non convén ahora mismo estar moi expostos. Pero si temos varias posicións de investimento, incluso aquí na zona, maioritariamente aquí na zona, que creo que non é o día, pero outro día podemos comentala, se queredes, porque creo que hoxe o tema está centrado en Aquampark. E o que decía, o principal reto que temos que resolver agora, que ben decía Diego, é o tema dos accesos. A verdade é que sempre hubo unha gran voluntade política por parte do Concello, falo do Concello de Meis, con dificultades, pero tamén voluntade pola parte técnica do Concello, pero ahora mesmo nos creo que debemos de falar e dirixirnos, esperamos facelo nos próximos semanas, coa comunidade, coa mancomunidade do Salnés. Porque, lóxicamente, este é un proxecto que causou moita expectativa, pero se perdeu a fe en el. Correcto. Porque as cousas saliron mal. É un proxecto que se empeza a falar no ano 2016 e empeza, creo que, a funcionar no 19, pero pasaron os anos. Exacto. Entonces, nos queremos nos dirixir á Mancomunidade do Salnés porque este proxecto é de gran impacto especialmente para a mancomunidade. En que sentido? No sentido de, e eu dedícome a isto, en que os concellos que forman parte da mancomunidade e os técnicos correspondientes deben de planificarse para aumentar a oferta hotelera, porque este parque ten a capacidade de poñer 5.000 personas, 7.000 é o aforo, pero sabemos que non vai a cumplirse máis que algúns días no ano, pero en media seguramente 3.000-4.000 personas van poder estar vindo. É un concello máis. É un concello máis dos pequenos da comarca. Efectivamente. Entonces eu creo que sobre todo o concello de Meis, lógicamente, o de Barro, o de Ribadumia, o de Cambados, o de Vilanova, son Vilagarcía incluso, son concellos, incluso me atrevo a decir Caldas, son concellos que tiñen que plantearse pensar unha opción para facilitar a emprendedores privados, a empresarios que queren crear zonas de aparcamento, que queren crear parking para caravanas, creo que é unha gran necesidade, que queren crear aloxamento, sean apartamentos turísticos, casas restauradas, etc., porque é necesario, vai facer moita falta. E sabemos que as licencias tardan tempo, as xestións son burocráticas, son complicadas, e eu creo que había que facer un plan de apoio específico tendo en conta esta situación. Esta é unha oportunidade para cambiar a nosa comarca, para darlle un impulso hacia un turismo non só de un mes e medio, sino un turismo de máis tempo. Nestas instalacións van a poder vir familias, collerse unha semana de aloxamento, quedar nun bungalow, quedar nunha cabaña, irán un día ao parque, sin me apuras 2, pero os outros días van poder ir a Santiago, van poder ir a Sanxenxo, van poder ir a Vilanova, etc. Entón, eu penso que aí é onde agora teríamos que facer un esforzo todos os ayuntamientos en crear infraestructura, crear servicios para esta avalancha que vai a vir de personas. E, por outro lado, unha das tareas a resolver que nós temos son os accesos. Eu tamén pediría voluntad dos veciños. Por que? Porque eu xa falei co ayuntamiento, é complicado plantear unhas expropiacións de terrenos para facer un acceso, e creo que nin é necesario, porque estamos falando de máis ou menos 10 propietarios cos cuales teríamos que sentarnos e pactar un precio que entendo que debe pagar o ayuntamiento, porque vai a ser unha vía pública, porque diante do que é o parque nós xa o fixemos e xa nos cedemos o terreno que hai que ceder e estamos facendo as instalacións de urbanización, pero desde aí, desde a chegada ao parque hasta a carretera da Diputación, hai que resolver unha situación moi complicada. Hai zonas que hai 1,5 m, 2 de estrada e necesitamos en torno a 8. Sí, porque hai un autobús xa complicado. Un autobús non pasaría, e hai unhas pendientes que hai que resolver, e nos, de feito, estábamos con toda a idea de poder abrir xa este verano. Pero que sucede? Nós poderíamos haber acabado a parte de tobogáns, a parte parque acuático podería estar finalizada. Cando vimos que os accesos non se iban a poder ter, decidimos, e tamén aquí quero agradecer ao técnico municipal que estuvo aberto a analizar o proxecto e a analizar o estudio especial que se fixo sobre ese terreno fai 20 anos atrás,
e poder incluir xa a hotelería, de maneira que no mesmo espacio podemos agora plantear esta oferta das 600 camas aproximadamente, e entonces xa estamos facendo as infraestructuras para isto. Estamos aproveitando este tempo agora para preparar tamén, e así sacamos toda a obra xunta, porque no anterior plan, que non se dixemos fai 2 anos que queríamos facer isto porque era a solución, era ter outros terrenos anexos, pero significaba 12 meses de licencia, significaba empezar dentro de 12 meses, entonces a idea é, vale, empezamos como parque e despois ampliamos este anexo. A situación actual nos levou a poder incorporar no recinto original o aloxamento, o cual para nós é moitísimo mellor, porque vamos a iniciar, esperamos en abril do 27, toda a actividade conxunta, que aí é onde realmente o banco se animou, porque hai un repago seguro, porque ao final un banco faiche un préstamo, pero o banco necesita ter un repago, unhas cuotas mensuales que se poidan cumplir, e na parte do fondo de inversión uns dividendos, uns beneficios, e satisfacemos, digamos, ahora as dúas fuentes de financiación. Estamos falando de unha cifra de entre 10 e pico millóns de euros, non? Bueno, ahora estamos aumentando a prácticamente 14 a 15, porque estamos falando de crear 600 camas que van en formato campamento, bungalós, literas, uns 30 apartamentos aproximadamente para darlle cabida ao profesorado, e tamén estamos falando de que vamos a crear na parte inicial da entrada do parque, con un acceso independiente, un spa e 10 cabañas xa resort para poder estar parellas con fillos en calquera época do ano, especialmente na época do verano. Claro. Bueno, por iso ascende, digamos, o investimento. Bueno, están falando de unha inversión para as Rías Baixas e para o turismo importantísimo. Moi importante, por iso digo... Destos proxectos, ojalá viñeran moitos, pero hai escasos proxectos, desgraciadamente para isto. O sector turístico e as entidades ou os organismos turísticos de entidade turística, como están acollendo isto, e cal se prevé un pouquiño, digamos que o impacto, a aportación que pode engadir un proxecto como este a todo o resto da comarca do noroeste, que estamos falando da comarca máis importante tamén turísticamente do noroeste de España. Sí, eu entendo que a situación da administración e sobre todo das entidades turísticas con este proxecto sea de escepticismo. Por iso queremos facer esta convocatoria para autoridades e medios dentro dun mes, para poder mostrar todo aquilo que se avanzou e mostrar exactamente como vai quedar definitivamente o proxecto. No caso de turismo e deputación, aí habría outro tema moi importante a pensar, lóxicamente queremos expoñer ao presidente da Deputación tamén nos próximos tempos, e é mellorar a estrada que pertence á Diputación desde a autovía hasta ali. Esa estrada cumple os metros que pide a normativa, pero darlle unha mellora, ten moita curva, ten algúns lugares que se podría mellorar un pouco tamén a amplitude, e incluso os accesos, como na outra zona de Mosteiro, onde hai unhas aceras e tal, e hasta a zona onde se conecta hacia o parque, que é a estrada xa municipal, se pudera mellorar esa estrada, sería creo, de gran axuda e de gran impacto para todos estes turistas e visitantes que non conocen todavía o concello, que non conocen a zona. Pero bueno, eu tuve unha reunión en turismo en Pontevedra, a cual temos que dar continuidade, pero vi moitas ganas de que este proxecto salga adiante, la verdade. Claro. No, e supoño que para o resto, porque en definitiva é un complemento. Sí. Pois o mesmo que hai no turismo, onde hai un sector do turismo que vai a bodegas e que vai ao viño e que convive coa actividade lóxicamente no turística, pois isto é outra aportación máis. E, bueno, tendo en conta todo isto. Estamos falando de nunha parcela, a ver se os meus datos que teño vostedes mos corroboran, nunha parcela de 70.000 metros cuadrados, digamos que as instalacións ocuparían uns 30.000 ou 30 e pico mil. Bueno, a parcela final, que me corrixa Diego, eu creo que quedou en útiles 62.000, porque hubo unhas cesións importantes aos viales e ao aparcamento. Deses 62.000, a instalación vai ser casi aproveitada según o proxecto na ocupación máxima agora, porque agora estamos engadindo todas as cabañas, todas as, digamos, zonas de aloxamento,
tamén o proxecto vai a ter como 3 zonas ben diferenciadas, digamos unha que sería a xeral, outra que quedaría reservada para unha parte do parque abrilo ás tardes, noites, para facer algún tipo de evento musical, etcétera, e a terceira parte que sería toda de aloxamentos, que é toda unha serie de como escalóns que hai hacia a parte máis alta do terreno. Pero vai ser ocupado na totalidade, ou mellor, non sei, o aproveitamento dun 80% ou dun 75%, non sabría dicirche, pero... Vai haber restaurantes, vai haber cociña, gastronomía, sí, donde poidamos ir a tomar ou a comer ou a cenar no medio dun entorno fabuloso, non? Sí, o restaurante vai ser espectacular, porque vai quedar encima dunha catarata que estamos creando diante dunha das balsas que decía Diego, que é onde se acumula agua do inverno para o verán, e onde vai estar o spa e as cabañas tamén de uso máis familiar ou matrimonial. Entonces, bueno, penso que unha das cousas que creo que foi unha das tasadoras que deu, dixo que non había visto un entorno tan bonito en todos os proxectos similares que ela veu e tasou, porque fixemos un aproveitamento, e iso débese sobre todo á xerencia de obras, que foi Ricardo Collazo, que fixo un traballo increíble. E incluso aproveito tamén por aquí para agradecer a Escanando, que foron técnicos de Escanando que axudaron a facer un aproveitamento de todas as pedras que había para crear bons muros, e aquilo quedou realmente moi bonito. Unha integración paisaxística. Unha integración paisaxística, se camiña dun sitio a outro, a verdade, eran ríos incorporados, o sea, foi, vamos, eu desto non che entendo moito, e cando vexo que me van presentando as solucións, e aquí Diego e o equipo, quedo sorprendido do cariño que están poñendo neste proxecto, a verdade. Bueno, se acabaron os problemas de escorrentías que sufriron algún momento das vicisitudes os veciños, pero se acabaron tamén as pillerías e os roubiños de... Bueno, as incidencias. Unha das, ese outro tema, infelizmente, pero unha das probas de que se acabaron os problemas da agua foi este ano. No ano pasado foi super complicado, as aguas arrasaban a terra, toda a terra que íbamos organizando levábana para as viñas. Eu doulle gracias desde aquí aos veciños, teremos desde logo un trato moi especial aos veciños dali da aldea, porque con moita paciencia axudaron en todo, pero este ano sí que se fixeron estas infraestructuras necesarias. Tamén é certo que a agua marcou o seu cauce natural e axudounos a marcar e facer estas cañerías, tubos, etc. E hoxe, podemos dicir, tuvemos a proba este inverno que foi super chuvioso e non hubo ni un problema. Foi gracias a todas esas infraestructuras que se crearon, que é o que decía antes Diego, que todo o que non se ve está feito. Vale, respecto ao vandalismo, pois a verdade que a min sí que me sorprende, bueno, coa educación que temos hoxe en día e coa nosa zona, que aínda hoxe en día siga habendo roubos de cousas, non? O sea, fixéronse cierres, fixose un cierre novo, que había a antigua propiedade tiña un cierre de redes de galiñeiro, como digo eu, eso tirouse abaixo, fixéronse cierres con valla moi ben feitos, e, bueno, é triste eso, que chegues un lunes ao traballo despois do fin de semana e che falte parte dese traballo, e costa o seu diñeiro tamén, pero, bueno, agora xa hai vigilancia, estamos xa con ese tema solucionado. Bueno, é un coste máis, pero... É un coste, pero sí, ten que ser, porque non conseguimos controlalos. Aquí estamos chegando ao final do noso tempo asignado para este tipo de entrevistas, pero sí que me gustaría que cada un de vostedes teña un minutiño para decir o que vostedes queiran sobre este proxecto. Empezamos por Diego Paz e remontamos por Santiago Martínez. Que lle gustaría decir, don Diego, sobre este proxecto, o que non falamos ou algo, remarcar algo do que dixemos? Hicimos estes días moi en tono de broma entre nós, pero casi todos os días o decimos, non? Cando é a próxima vez que nos vai a preguntar alguén do noso entorno cando abrides? Cando se vai a abrir aquelo, non? Máis alá da broma, non? Dá unha mostra da verdadeira expectativa e interés que hai por esta iniciativa dende hai anos. Para nós ten unha doble vertente, non? É unha responsabilidade, pero tamén é un orgullo estar facendo algo, participar en algo sobre o que hai tanta expectativa e tanto interés, tantas ganas de que sexa unha realidade. Nos consta que con problemas técnicos, problemas a veces políticos, etc., todo o mundo está remando
O apoio do Concello é visible. A verdade é que Marta Giraldez, a alcaldesa, sempre ha estado aí, en todo momento. A disponibilidade é moi boa, eso non impide que a veces hai problemas, hai que solventalos. Pero a verdade é que é un orgullo para toda a comarca e para todos os que participamos neste proxecto, o que digo, este interés máximo, o sea, é un orgullo. Si agora diría, insisto un pouco en algo que xa falei, é recalcar tres voluntades. Como sempre a política, especialmente a técnica e tamén a veciñal. Necesitamos esa voluntad para que o proxecto poida concluirse. A nosa principal preocupación ahora mismo é o acceso e poder ter un acceso digno para unhas instalacións deste nivel. E bueno, estamos traballando en eso e espero que as persoas coas que nos encontraremos, que serán os nosos interlocutores, poidan poñer voluntad, porque se non é complicado cando se valoran as cousas. Se valoramos un terreno de 3 euros a 30 é un problema. Necesitamos esa voluntad veciñal. Tamén temos a axuda do Concello no sentido de xuntar os veciños correspondientes e poder negociar e falar con eles. Porque os veciños eu vexo ali en meios, o sea, van por calquer cousa mínima, van ali ao Concello a reclamar, a protestar, cousa que está no seu dereito, pero se diría que tamén neste caso pois hai que acudir para esta chamada de aportar solucións e contribuir o pouco que falta, porque agora estamos falando de algo moi pequeno respecto a todo o que xa se leva feito. En 10 meses, 9-10 meses, abril do ano que ven, apertura. Todo está encamiñado para aí. Desde ahora hasta esa data vamos a ir creando convocatorias, informando, notas de prensa e convocatorias con medios de comunicación e con periodistas e con autoridades políticas para que se poida ir vendo toda esta evolución. Vai a ser ahora en julio, faremos outra a finales de agosto un pouco porque nos esperamos hasta septiembre deixar, agosto-septiembre deixar todo o que é a parte tamén xa visible acuática lista. E despois vamos a traballar para a parte toda de hospedaxes hasta o mes de febreiro, onde esperamos ir á licencia de primeira ocupación e poder estar si vostedes queren, abril. Faremos seguimento. Pois estaremos encantados, porque creo que unha das cousas que temos que mellorar, reconozco que nós tamén temos as nosas áreas de mellora, é a comunicación, poder transmitir o punto no que están as cousas, porque, infelizmente hai que ver para creer. Entonces eso faremos. Don Santiago Martínez, don Diego Paz, un placer contar con vostedes nesta edición do programa Falemos. Quedamos para unha vindeira e próxima con máis explicacións e con máis datos que poidan aportar. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Diego e con Santiago Martínez, director de Desarrollo e Crecemento do Grupo Inversor Alcaral AG, e con Diego Paz, que é o director de Aquan Parrias Baixas, que é o nome oficial deste proxecto. Tamén estuvo connosco José López, o director de Racing Dakar Sanxenxo, e a alcaldesa de Marín, María Ramallo. Así que todo isto foi o que nos deu de sí esta edición de Falemos. A semana que ven máis e mellor se posible con todos vostedes. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos, adiós.